A voz de J.R., o intérprete de Dallas, é a de Santiago Fernández Fernández. Boas noites, Santiago. Boas noites, Pepe. A voz de Suelen é a voz de Elina Luaces. Boas noites, Elina. Boas noites. E a voz de Bobby, aínda que non a escoitamos hoxe, é a voz de Gonzalo Martín Uriarte. Boas noites tamén. Boas noites. É a primeira vez que doblan persoaxes deste xeito galego, Santiago? A primeira vez que doblamos persoaxes ao galego, sí. En castelán xa o fixemos varias veces. E cal é a maior dificultad, Elina, para doblar un personaxe ao gallego? É a mesma que pode haber o doblar o castelán, sempre que seas galego parlante. Non hai unha dificultade especial. É a primeira vez que te puseches diante dun micrófono a falar en galego tratando de facer o que facía Suele, non che dou un poquinho de... Non, é máis, fixonos moita ilusión porque era unha cousa que tiñamos moitas ganas de doblar en galego. Había 3 anos que levábamos doblando en castelán e un dos obxectivos era o doblar en galego e cando conseguimos tiñamos moita ilusión todos. Gonzalo, cando saiu o primeiro capítulo de Dallas, cal foi a reacción dos espectadores da televisión de Galicia? Bueno, eu penso que hai unha reacción que é bastante normal, que é a de o non relacionar o idioma en que está doblado co que é normal, é dicir, que o normal, o público, o telespectador galego normalmente está vendo películas dobladas ao castelán, pero a primeira vez que o ve en galego, pois sonalle raro, sonalle estrano. Eu moitas veces a esta xente, cando me di estas cousas, eu lle digo, se viñera por aquí, por Madrid ou un norteamericano, e ollara unha película como estas, un Dallas, doblado ao castelán, pois levarías mans a cabeza dicindo, é imposible isto. Pois é o mesmo un pouco. Dis que cando saiu o primer capítulo na televisión de Galicia moita xente ríase de Dallas, pero agora xa non, Santiago? Non o sei, non hai enquisas feitas sobre deso. Penso que a televisión galega ten que facer esas enquisas. Pero si, ríase por unha razón lóxica, que é unha razón de que a linguaxe galega escoitouse moi pouco nos medios de comunicación, entón chocou de algún xeito escoitar a un tejano falar a lingua de Castelao de Rosalía. É chocante, pero penso que está xa afeito a ele, que, vamos, é normalísimo dicir meu fillo que hijo mío. Hai moita xente para doblar en galego, Elina, ou falta xente? Bueno, hai bastante xente, pero eu penso que sí, que aínda falta xente. De feito, estánse formando máis dobladores, está habendo cursillos en Santiago e na Coruña, de momento, coa idea de ampliar o colectivo, porque realmente falla máis xente. E como estades pagados, Elina? Estades ben pagados ou mal pagados? Xa. Se os dirán moitas voces e centros de produción de series galegas no porvir, máis ou menos cercano. Eso esperamos. Sí, esperamos que sí, non? Eso esperamos. Canto tempo tardan en doblar un capítulo, Santiago? Pois mira, un capítulo dunha hora tardanse 20-25 horas. 25 horas? Entre o traballo dos actores e o traballo dos técnicos, pois son 20-25 horas aproximadamente. Verdad que a xente que ve o capítulo doblado non pensa que pode tardarse tanto tempo, verdad? É moito traballo. É duro, Teñen que repetir moitas veces, Gonzalo? Bueno, eso depende. Hai, ás veces, pois, faise rapidamente, outras veces hai un take que se atranca, entón hai no que repetir algunha vez máis. Pero, bueno, de todas maneiras, penso que sí, que xa temos collido unha dinámica e que a velocidade a que se fai pois é anormal, é dicir, anormal a mesma un pouco, cais un pouco menos do que se pode facer en Madrid ou en outros sitios onde hai unha tradición máis longa de doblaxe. Pero penso que sí, que se están chegando aos mesmos niveis de productividade que existen en outras partes do Estado. Santiago, que é o máis difícil para ti do personaxe de J.R.? Ten algunha cousa especial que che sea difícil? Non, nos primeiros capítulos non atopaba, é claro, non? Agora no 11 que vai traballado, é un personaxe de cartón pedra para min, é un personaxe doado, ten uns tics casi sempre os mesmos, ten un tono de voz idéntico, é dicir, non é difícil. Para min, polo menos, é un personaxe que non require máis que unha atención, xa que repite normalmente os mesmos tópicos típicos de xestos, de formas de falar, de insultos, de agravios, e ben, eu non encontro difícil. E ti, Elina? Para mí é terrible, Suele sempre antes de empezar a falar move 3 ou 4 veces a boca. Así? E sempre me engaña, non? Eu digo, xa vai, non, aínda está facendo un xesto 2 ou 3 antes de empezar a falar. E o teu?
Eu estou de acordo co que di Santiago Fernández. Normalmente os personaxes destas series producidas a moita velocidade, na que penso, non sei, se irán polo capítulo 500 en Estados Unidos, máis ou menos, pois crean uns personaxes de cartón pedra, totalmente esquemáticos, entón pasa un pouco eso. Unha vez lle colles o tranquillo o asunto, pois ven sendo bastante fácil. Son vos actores os que doblades, por exemplo, teu, Santiago, é bo actor o intérprete de XR? Non o sei, pareceme un pouco usado pola miña parte decir que ese señor é un bo actor ou un mal actor. É moi difícil dicilo, de verdad, non o sei. Moita xente quixera facer o que vos facedes, doblar aos personaxes das series coñecidas. Que consellos lle dades a toda esa xente que está a ver o programa agora que quixera ser o que vos sodes Bueno, eu sigo sendo bastante purista neste aspecto. Penso que un actor de doblaxe é un actor, en primeiro lugar. Un actor de teatro, un actor de cine, un actor de radio. E a partir de aí, pois, ha de aprender de novo a linguaxe do micro e a linguaxe don doblaxe. Penso que non hai ningunha consella. É unha aprendizaxe, unha profesión como outra calqueira, que vales ou non vales, estudias ou non estudias. Non pexo máis que eso. Consellas, non sei, estudiar, a de aprender e traballar. Como chegaches ti, Elina, ao doblaxe? Bueno, eu hai anos que veño facendo teatro aquí en Galicia. Un buen día saliu na prensa unha convocatoria para xente que quixera formarse para dobraxe, e acudín. Nun momento determinado surdiu unha empresa, chamáronos a todos os que fixéramos o cursillo para doblar, e así foi como cheguei. E a ti resultouche moi difícil, Gonzalo, ou non? Aprender a técnica. Non, aprender a técnica, bueno, sí, aprender a técnica, chegar a onde estás agora. Bueno, é cuestión de tempo, de traballo e de, sobre todo, ter a posibilidade de traballar pouco a pouco, primeiro en papeles de cais un pouco máis pequenos e ir collendo un pouco as trampas e o mecanismo do doblaxe. Se se teñen estas posibilidades, penso que non é difícil. O importante é practicar moito. Sin embargo, a xente non lle dá a importancia que realmente ten o facer o doblaxe, non, Santiago? Bueno, hai xente que non invitamos moita xente, moitos amigos aos estudios de doblaxe para ver como se fai e quedan abrallados, de certo. Quedan abrallados porque ven que esos 5 minutos de película son unha hora de traballo ás veces. Hai xente que me fixo moita gracia, creían que nos poñíamos o guión todo inteiro e entón uns técnicos moi listos cortaban e metían na boca eso. E claro, cando se dan conta de que un suspiro ou un bico hai que metelo un rasgado nese momento, danse conta de que é difícil, sí. É bastante difícil e é doado, é unha mecánica. Unha vez que sabes, pois é como aprender a conducir. Pode ser un Fittipaldi ou un Santiago Fernández conducindo. Para min ten moito mérito que fan tanto Santiago Fernández como Elina Luaces como Gonzalo Martín Uriarte, que doblan respectivamente a XR, Suelen e Bobby, e queremos, dende aquí, desde a Televisión de Galicia, onde sae cada semana, darlle unha aperta moi grande e o aplauso de todo o noso público, do público que ve a televisión da nosa terra. Moitas gracias. Gracias.